pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. Branca ou independizarse aos 46 con custodia compartida. A primeira vez que decidín dar o paso, o sea, facer o movemento aí de vivir soa, pois foi fai moi poucos meses, eu teño 46 anos, nunca vivira soa, nunca, bueno, o mellor en algún momento, algunhas semanas ou temporadas moi curtas. Pero vivir soa, que non vivo totalmente soa, vivo con meu fillo, non, que ten 8 anos, costoume moitísimo porque daba a impresión de que non tiña capacidade para vivir soa, non me sentía con forza. Bueno, eu vivín 14 anos en parella e logo pois cando me separei, estaba enferma, tiven que estar 4 anos enferma, moito tempo en casa, sin poder moverme, e despois necesitaba tamén para poder traballar que me axudaran co meu neno, que era moi pequeno. Entón iso creoume como un proceso que costábame moito tomar a decisión, ou sea, percibía que precisaba un espazo para estar soa, comigo, e que cargábame moito tamén non telo, e estar sempre pois moi rodeada da familia, que fora un apoio moi forte durante estes anos de enfermedade, non? Pero costoume moito, tiven que facer moito traballo para dar o paso. E ao final, pois, escollín esta casa porque era unha casa duns amigos no meu barrio de toda a vida. Bueno, ademais, cando vin o lugar e a galería, inmediatamente dixen, ai, este é o sitio. Pero ata os 46 anos, sí, non nunca vivira soa. Nos últimos anos sí que percibía que precisaba, e ademais non quería mudarme en parella, non? O sea, porque foi sempre como esa forma, non, de vivir, ou sea, cando deixei a casa dos meus pais, foi porque fun a vivir co que o pai do meu fillo, e logo pois volvín a casa da miña nai. Entón, pois realmente independicei nos 46 anos, non? E penso que foi dos movimentos máis importantes que fixen na miña vida adulta, non nos últimos tempos, sino ter seguridade. Curiosamente, que eu considero que son unha muller que logo a nivel de traballo podo enfrentarme a procesos complexos e de traballo duro e incluso con conflictos en moitos espazos públicos, mas no meu espazo privado costábame deixar a miña casa familiar e a vinculación ca miña familia, que fora un apoio moi importante durante unha enfermedade moi longa de 4 anos. Entón, con apoio con moito traballo de proceso de decir sí, claro que son capaz de vivir só. Penso que é das cousas máis fantásticas que fixe, porque logo efectivamente era un límite que non era tal. A min gustame moito estar soa, sou unha persoa incluso bastante solitaria, e dame a impresión de que son capaz de recuperar espacios de pensamento que fai moitos anos que non tiña. Como é que vou facer tantas horas soa? Como vou encher o tempo que normalmente cando vives ou en parella ou en familia sempre estás en convivencia, perdes moita privacidade,
a verdade é que non me custou nada, todo o contrario, foi algo como natural, incluso recuperei, estou anímicamente, por exemplo, moito menos cargada que antes, menos preocupada. O meu fillo pasa a metade do tempo co seu pai, a metade comigo, temos unha custodia compartida, entón claro, cando as semanas que está o neno, pois as rutinas son totalmente distintas, son as rutinas do meu pequeno, non? Que tense que levantar unha hora, ir ao colexio, darlle de comer, ir a algunha actividade extraescolar, tal, pero as semanas que estou só, que é a metade do tempo, que a verdade que é tempo, non? Pois fago outro ritmo, non? Pois imagínate, deito-me máis tarde que cando está Pedro, ergo-me o mellor máis cedo incluso, non necesito mellor dormir tanto, a verdade é que sempre tender a un neno é forte, así é, sí, porque tens que moverte moito con el, leválo, traelo, tens que estudar con el, que Pedro agora xa empeza a ter que estudar, entón tens que estudar e tal, e darlle de a cea, entón pois ceo, por exemplo, cociño dunha forma totalmente distinta para min, vexo a tele, leo moito, e os fins de semana dedico moito tempo a estar en casa. Sempre fixen iso, pero antes estaba máis pechada sobre a miña, sobre o meu cuarto, non? Na casa da familia. E aquí teño máis privacidade, recuperei como un pouco o espazo de para ter privacidade a nivel incluso físico, a nivel de non ter que estar como para falar en calquera momento do que os demais lles apetece, e de tratar temas que ao mellor non me apetece tratar e tal, e estou como, bueno, é un espazo tamén de protección, non? Que tes para decir, bueno, isto non o quero, non no meu espazo diariamente. Entón, o que percibo é como unha capacidade de pensamento moito máis clara e máis amplia que a que tiña cando convivía con xente. O mellor era a miña forma de ser, de estar moi volcada no que necesitaban falar os demais ou atender os demais ou os movimentos da xente pola casa para evitar molestalos ou... Bueno, compartir espazos é todo un tema, non sempre.